Desde o ano 2007 a Mesa ten este servizo gratuito, público, aínda que sen ningún tipo de axuda agora mesmo, por menos neste 2016, institucional, só a daqueles concellos que colaboran habitualmente coa Mesa pola Normalización Lingüística. Este servizo gratuito ofertámoslo a todas as persoas que teñen tanto motivos para dar parabéns a alguén por a utilización normal do galego, como a persoas que se sinten discriminadas ou que teñen problemas no seu día a día por utilizar o galego con normalidade, non? Isto que facemos todos os días na liña do galego. Queríamos dar un salto máis, non só limitalo ao teléfono da liña do galego ou ao correo electrónico, senón ampliálo á inmediatez que ofertan os aplicativos de telefonía móvil. Bueno, o primeiro é que a aplicación está disponible tanto en Google Play como na Apple Store, que por suposto é gratuita, chamase a liña do galego, que encontrades facilmente. E directamente ir ás noticias ou as informacións que a xente foi enviando sobre, como comentaba Marcos, sobre os establecementos e o seu uso do galego. Podedes ver que, bueno, se distinguen facilmente os que son parabéns do que son queixas. Vai ter por unha parte a posibilidade de que quen utiliza o galego se sinta un pouco respaldado, porque é algo que se fai moitas veces absolutamente solitario, moitas veces con incomprensión de todo tipo, e por outra parte vai nos permitir que quen non respeta os dereitos lingüísticos, que quen agrede os dereitos lingüísticos, quen ataca todos os días a lingua galega, por menos teña a nivel social máis repercusión iso, e que a xente tamén o denuncie públicamente, e logo que nós teñamos máis rapidez e máis inmediatez a hora de respostar a ese tipo de actitudes que, por desgraza, abunda, non? Falta moitísimo por mellorar en relación á lingua galega, non? Para empezar, hai que deixar de facer de que sexa normal o desprezo a lingua galega, non? E para deixar de facer o normal hai que denunciarlo, visibilizar que iso non é normal, que temos lingua propia, que temos dereito a vivir na nosa lingua propia, e que o que non se pode normalizar é, en vez da lingua, normalizar as agresións sistemáticas á lingua galega.